Hai quen di que ser novo é unha cuestión máis de actitude que de números. Hai quen di que, sendo novo, vivir síntese diferente, como de verdade. É nos primeiros 30 anos das nosas vidas que definimos case todas as nosas preferencias, gustos, manías. É propio deste tempo a sensación de enfrontar por primeira vez o mundo, de explorar, facerse preguntas e atopar respostas. No episodio de hoxe falamos dos primeiros 30 anos de vida de Florencio e dos diferentes nomes que o acompañaron na súa andadura literaria. Conversamos tamén con Héctor Cajaraville, que ven de publicar unha biografía do autor pensada para os máis novos lectores. Paseamos polos espazos desde o Córgomo natal a Veracruz, a súa chegada en México, con Florencio Delgado Gurriarán, o home dos 1000 nomes. Florencio Delgado Gurriarán nace no ano 1903. Isto xa o sabíamos. Ese mesmo ano, realícese a primeira emisión de radio transatlántica entre Inglaterra e Estados Unidos. Estirando os conceptos, ese se quere, sería o primeiro podcast da historia. O mundo era un lugar bastante diferente. Ese mesmo ano, e tamén nos Estados Unidos, os irmáns Wright conseguen, por primeira vez, propulsar un avión con motor no que sería o primeiro voo da historia. Aínda non había aerolíneas de baixo custo nin videoconferencias e o mundo, de novo, era un lugar bastante diferente. Tamén foi o ano no que se comercializou por primeira vez un osiño de peluche nuns almacéns norteamericanos de novo. Non existía aínda Ladybug e o mundo era un sitio, de novo, bastante raro. A miles de kilómetros e a outro lado do mar, Florencio e outros tantos nacían en Valdeorras. A historia pasaba como campo na súa casa e se miramos os primeiros 30 e tantos anos da vida do noso protagonista, podemos acabar atamareados. Aos 11 anos, a Primeira Guerra Mundial e o rebumbio lonxe. Con 20 anos, un cambio de réxime político do quendismo á dictadura. Un cirurxán de ferro contra os caciques que resulta ser outro cacique e os ecos das vanguardas e as revolucións. Con case 30, un cambio de réxime político da ditadura a democracia, por primeira vez. A posibilidade e a esperanza. Pasan os días, aumenta a tensión e 10 anos máis tarde soan os tambores de guerra, esta vez na forma dunha guerra civil que din foi entre irmáns. O terror e os totalitarismos europeos, o exilio ao outro lado do mar, as sombras da catástrofe e con 36 anos, outra guerra mundial. Tamén hai que dicir que todos os tempos foron, de algún xeito, tempos de cambio. Os nosos tamén, de trascendencia histórica e de importantes eventos globais. Todas as décadas son décadas de relevancia clave. Pero, poñendo de novo os pés na terra, podemos calcular que o noso protagonista gañou consciencia da realidade ao seu redor nalgún punto entre os 5 e os 10 anos. De poder falar con el, case con toda probabilidade serán estes anos que tivese o primeiro recordo de si mesmo. Iso non o sabemos. O que si sabemos é que a infancia de Florencio na aldea está marcada pola súa formación, o que contrasta cunha sociedade de base eminentemente agraria, centrada nos labores do campo. Pero Florencio, e isto é importante, ten a súa disposición unha biblioteca na que ler, e a sorte de poder ir á escola. E mirando desde o presente, podemos pensar que isto é unha auténtica maravilla. Nun momento sen entregas en 24 horas, sen servizos de streaming, sen teléfono nin fibra, Florencio ten a súa disposición clásicos da literatura. Este contexto é moi favorable, sobre todo se temos en conta o momento, o Córgomo e Galicia daquela. Se miramos os datos, en 1900 o 52% dos mozos galegos non sabían ler nin escribir. Se este dato é alarmante, máis aínda é o dato das mozas desa xeración. Só un 16% sabía ler en Galicia, 15 puntos porcentuais detrás da media feminina en España e case 35 dos rexistros masculinos. Pero non só iso, senón que acode a clases particulares e ata o seu propio pai ensina Florencio, o que temos que subar a axuda informal proporcionada por irmáns e polos seus curmáns, que tamén tiveron algo que ver. En termos de clase, a familia do poeta era parte da burguesía valdeorresa e Florencio ten a disposición todo este capital cultural ao seu redor. Con todo, a sociedade galega tiña unha base maioritariamente agraria, como dixemos, con oportunidades limitadas en comparación a Florencio. Florencio vive entre os 6 e os 10 anos, como dixemos no primeiro episodio, na cidade de Ourense.
O contexto político é o dese período de quendismo aparentemente democrático da segunda restauración borbónica. Pasamos tamén da aldea á cidade. Non sabemos se a súa primeira lembranza sería entón en Córgomo ou nesta cidade, pero imaxinar é de balde. Imaxinámolo na Alameda, cos seus irmáns, no Parque do Posío, mercando castañas ou paseando á beira do río, pensando na fama do Miño e nas augas do Sil. Pero deixemos a biografía ficción a un lado. Tras visitar Ourense, a familia Delgado Gurriarán cambia de enderezo de novo por mor do traballo do pai de familia no Ministerio de Fomento, chegando así a Palencia, onde se matriculará no Colexio dos Maristas. Será noutra cidade, desta vez Valladolid, que fará bacharelato, tamén nos Maristas. Estas cidades permitenlle a Florencio ir ao teatro, por exemplo, escoitar as novas músicas e participar dunha vida cultural bastante diferente a Valdeorresa. Con todo, cada verán Florencio volve á aldea e alí comeza a escribir os seus primeiros poemas, esas trangalladas de meniño, escribindo non sobre o Miño nin o Pisuerga, senón sobre o río Farelos, o de Córgomo. O noso protagonista chega a través das súas lecturas á poesía galega e ao galeguismo, poderíamos dicir que bastante tarde, ata o punto de que durante un momento síntese como unha sorte de Robinson Crusoe do galeguismo, en referencia a un sentimento de illamento e de soidade. E isto di o propio Florencio, Florencio era da periferia da provincia de Ourense e temos que ter en conta que os principais centros de difusión do galeguismo do momento pasaban por unhas cidades que estaban a varias horas en diferentes métodos de transporte de onde el se atopaba. Florencio é capaz de traer parte desos debates a Valdeorras, a vez que, durante un período da súa vida, sigue estes debates a distancia, desde Valladolid, onde obtén a licenciatura en Dereito con só 20 anos e onde faría o servizo militar. Pero volve a Valdeorras para facer como que prepara unha oposición mentras adica o seu tempo a Galicia. E con 25 anos, no ano 1928, chega a Córgomo de Valdeorras. Traballa, como vimos, nun bufete e neste período intensifícase a súa labor política e poética, afiliándose ao Partido Galeguista nesta etapa e publicando tamén o seu primeiro poemario, Bebedeira, así como multitude de poemas en xornais e revistas do momento. Nestes xornais e revistas, Florencio utiliza unha variedade de pseudónimos, é dicir, nomes falsos, asinando os textos como Corgomófilo, con C e con K, Nadel, Porto do Sil, Xan do Sil, R. Miño ou Xan das Cousas, e ata chega a asinar textos de matiz político e de axitación baixo nome atribuído de un galeguista valdeorrés. Os motivos detrás poden ser variados e nós non os sabemos a ciencia certa. Podemos especular con que fosen temas relacionados coa seguridade e co anonimato. Podemos especular que sexan temas relacionados coa simple vontade creativa e a exploración lírica. Podemos pensar que detrás haberá simplemente unha pulsión de humildade e agochamento do autor. Moi probablemente sexa unha mistura de todas, como despois comentaremos con Héctor Cajaraville, o que se atope detrás destas escollas. Florencio participa públicamente da vida política do galeguismo ourensán, e por ende galego, ata o golpe militar fallido do 18 de xullo de 1936. Despreocupado, Florencio é alertado polo seu irmán Lucio, que lembremos que era xefe da falanxe de Córgomo, de que o mellor, dado o contexto local, é abandonar Córgomo. Pasa así os primeiros días dormindo na casa e bótase ao monte polo día. E ese mesmo verán comeza a súa travesía pola xeografía europea e atendo, como último destino, o exilio mexicano. Chega Florencio na primeira parada a Ponferrada, grazas ao seu antigo xefe no bufete, Segundo Trincado, desde onde viaxará en tren a Zamora con vistas de chegar a Valladolid. Un mes máis tarde, mostra intencións de volver a Valdeorras, pensando que o conflicto amainara. Con todo, en Ponferrada é esperado polo seu irmán Lucio de novo que, recomendándolle marchar de volta a Valladolid, dille que a situación segue a continuar sendo moi tensa. De novo, en Valladolid e na casa dun amigo, Florencio comeza a trazar a que sería a súa fuxida definitiva do territorio español. Pero hai unha serie de problemas que Florencio ten que intentar adiantar. O principal é que non pode saír como calquera persoa utilizando unhas fronteiras, que daquelas estarían, senón militarizadas, con controis bastante restrictivos. Válese dun parente seu, axudante de obras públicas, e Florencio imposta ser un topógrafo, disfraz incluído, conseguindo cruzar a raia seca portuguesa e agochándose na coartada de estar a calcular parámetros, números e cousas
propias do oficio topográfico. En Portugal, reside puntualmente na vila de Tourén, pero busca o anonimato e as oportunidades da cidade do Porto, onde consigue embarcar nun navío con bandeira de Noruega co que chegará ata Francia. En Bordeos é recibido polas autoridades republicanas e alí coñecerá un grupo de amizades galegas coas que se acabará trasladando a París. Florencio pensaba e calculaba os seus movementos e a situación agora era complicada e bastante crítica. Algúns dos seus compañeros de partido son asasinados polos falanxistas semanas antes de chegar a París. A guerra rara vez dá descansos e na capital francesa deixa postais pagadas e asinadas para que alguén da súa confianza as mande a casa, xa que Florencio decide ir a Barcelona para involucrarse na acción institucional republicana dentro da Guerra Civil. Florencio pasa a ser secretario de propaganda do Partido Galeguista, nun momento de tensión entre os relatos dunha España democrática e o progreso e outra de represión e autoritarismo. Para o ano 1939, Florencio leva preto de 4 anos vivindo diariamente unha situación límite, inimaginable para nós hoxe. Cos avances por parte do bando antidemocrático, Florencio abandona definitivamente a península para, desde Francia, formar parte da organización do Plan de Saída dos Refuxiados Españois cara América, orquestrado polas Sociedades Hispanas Confederadas. Estamos a falar de persoas que en moitas ocasións vivían en campos de concentración, e senón en situacións bastante precarias. As condicións dos refuxiados da guerra españois eran pésimas nalgúns casos, e a sombra doutro posible conflito mundial era cada vez máis grande. En xuño de 1939, convencido de que o exilio sería unha estadía temporal e que a caída do réxime de Franco era cuestión de tempo, e, sobre todo, cuestión dunha falta de apoios a nivel internacional, Florencio embarca no Ipanema, nun traxecto que dura 26 noites e que ten como banda sonora o ruído do mar. O Ipanema, non é un barco convencional de pasaxeiros. Para comezar, porque no buque ían refuxiados de guerra, exiliados. E para seguir, porque o barco era de mercancías. Contan as historias que os que nel viaxaban descansaban nas adegas, e que ás veces moitos deles dormían na propia cuberta do barco. E tamén contan as historias que no medio do mar durante 20 e tantos días había moito tempo para pensar. Para pensar non só nesas historias vividas no barco, no silencio da noite, ou na sensación colectiva de fuxida. Pensaban no remorso asfixiante da derrota, naquelo que quedaba atrás, na casa, na familia, nos amigos, a vida toda. Tempo para pensar en todas aquelas persoas que quedaron fora do Ipanema. Tempo para pensar nas preguntas, na urxencia de respostas e no baleiro de certezas. Como se fai a maleta para marchar da casa e non volver? Para non faltar a verdade, primeira vítima do conflicto que acabaría forzando o exilio de Florencio, a bordo tamén había persoal sanitario e recambios de sabas. Había correo e un xornal incluso a bordo, con premios para os primeiros en resolver os pasatempos de cada día. Confinados no buque, Florencio lembra o emotivo momento no que saudaron por última vez as costas galegas e incluso nese momento de despedida hai quen di que houbo festa. Algúns de vós seredes quen de pechar os ollos e ver esas luces da costa galega entre o silencio escuro da noite, o son da auga, o ambiente cargado, o olor a sal. Podemos imaginar a violencia en case todas as súas formas, tamaños e cores debullada nos pasaportes de cada un dos integrantes daquela peripecia. E, sobre todo, podemos imaginar a necesidade de atopar algún motivo para bailar por parte de aqueles homes e mulleres que levaban anos fuxindo do terror.
Debido a unha avaría, o Ipanema atraca na illa de Martinica, onde estará varios días a causa de mantemento do buque. Alá fala con xente da zona. Como ben se pode ver nos arquivos fotográficos que están nas redes do proxecto, @ as letras de FDG. Florencio chega ás prometidas terras da Nova España desembarcando no porto de Veracruz, tras semanas de travesía marítima e empuxado pola forza dun río que atravesa o medio do mar. Subimos o Ipanema cun frete de esperanza. Un ollo na partida e o outro no horizonte. Con nordeste nas costas e o ardente sol na fronte, deixamos atrás millas de azul e de mudanza. O ceo é limpio e claro, ata onde a vista alcanza. Transitamos lixeiros no Gulf Stream, o río que atravesa este océano longal e largacío. Como tordos anelos, o noso barco avanza. Imos sulcando as ondas ao compás do desexo, confiandos na estrela da nova boaventura, cantarelas na gorxa e no rostro ledicia. Xa está pronto o remate da nosa singradura, co corazón doente, pero o ánimo rexo, viaxamos á procura dunha nova Galicia. Estes versos que acabamos de escoitar soan a Florencio Delgado Gurriarán. Está o ton e a intención nese relato colectivo da emigración mexicana, pero non o son. Quen escribe estas palabras é Héctor Cajaraville, que vende publicar Florencio Delgado Gurriarán polos vieiros da saudade. Héctor, benvido. Hola, que tal? Moitas grazas. Héctor, levas xa 3 libros adicados aos autores homenaxeados nas letras galegas. Este, editado por Galaxia, recolle poemas como o anterior, como a modo de poesía ficción, que son pois bastante interesantes. Contanos un pouco sobre este libro, o proceso que hai detrás, canto tempo tarda en nacer. Pois a ver, é unha cousa moi diferente a que eu adoito facer. Eu escribo novela, escribo narrativa, ás veces infantil e juvenil, ás veces para adultos, pero este traballo biográfico que comecei con Antonio Fraguas, que tamén fixen con Ricardo Carballo Calero e agora con Florencio Delgado Gurriarán, a verdade é que se afasta moito do que eu adoito facer. Pero descubrín que é unha maneira de escribir que tamén me atrae e me encanta. Ao mellor máis que o traballo de redacción, o labor previo de documentación, porque nos tres casos pasoume o mesmo, eran autores dos que eu descoñecía absolutamente todo. Tanto con Antonio Fraguas como Florencio Delgado Gurriarán foron proxectos iniciados desde cero absolutamente. E esa descoberta dos personaxes, ese contacto cada vez máis íntimo, non máis intenso con cada un deles, para min foi unha maneira de escribir ou de crear ou de contar cousas que descubrín que tamén ten moitos elementos que a fan pois, un proceso interesante e apaixonante. E pregunto, será tamén estresante, imagino, non? Porque o tempo que hai é bastante pouco, chegarás tarde a prácticamente todas as entregas ou como fas, como te apañas? Pois eu teño moitos defectos como escritor, pero unha das miñas vantaxes é que escribo con certa fluidez, con soltura. E é verdade que eu, nalgúnha ocasión, o tempo que tiven para elaborar cada un destes libros, destas biografías, foi 1 mes e medio, 2 meses, que non é moito, sobre todo cando hai ese labor de documentación previo, porque unha cousa é que o libro saia en xaneiro, pero ese libro en setembro ten que estar listo para empezar xa todo o proceso posterior. Finais de xuño, principios de xullo, cando se sabe quen é a persoa homenaxeada, pois sí, o ritmo de traballo é complexo, pero coincide nas vacacións, iso a min axúdame moito, pois neses 3 anos o que fixen foi dedicar as miñas vacacións a escribir cada un deses libros. Por riba, o que fai que todo isto teña máis mérito, non? É que o libro, ademais, en cuanto ao seu vocabulario, é bastante accesible, é doado de ler. Que criterio tes ti ou como fas para decidir que entra e que sae, e sobre todo, pois para que non se sature, como se decide que o que vale e o que non? Pois non é doado, porque a min as propostas sempre se me encargaron coa idea de chegar a un público lector que non é o mellor o máis interesado neste tipo de propostas. Son rapaces de 11, ao mellor ata 14, 15 anos, é dicir, últimos anos de primaria, primeiros anos de secundaria. En ese perfil de lector, pois hai que fiar moi fino, non? Para conseguir que unha historia biográfica ou unha análise da obra de cada un destes autores pois conecte con eles e resulte atractiva, máis alá do puramente literario, porque
Xusto os 3 autores que me tocaron a mí non son autores especificamente infantís, senón que ás veces están moi lonxe ou moi distantes do que lles pode interesar literariamente ao alumnado de primaria ou secundaria, pero todos teñen trayectorias vitais moi interesantes. No caso de Florencio Delgado Gurriarán, esa fuxida primeiro a través de Portugal e logo en Francia, cara a México, eu apoieime moito xa que non podía contar demasiado coa obra literaria, pois apoieime nesas biografías tan interesantes e tan exóticas, non, como no caso de Florencio. Temos moitos eventos moi importantes, moitas viaxes, e con Florencio tamén temos moitos nomes, non? Muda de pel nas súas letras, falamos de Nadel, Corgomófilo con K e con C, falamos de Xan do Sil, o Xan das Cousas. Tú que xa sabes, que xa fixeches ese esforzo de saber que publicaba e baixo que nomes, que hai aí detrás? Primeiro é un xogo, porque sempre que nos agochamos detrás dun pseudónimo hai pois ese xogar con diferentes identidades ou personalidades. Hai tamén, ao mellor, un cambio de rexistro, e cada un deses pseudónimos se corresponde cunha maneira de escribir, porque Florencio Delgado Gurriarán, que non tivo unha obra literaria moi extensa, pero hai moitas temáticas, moitas maneiras de enfocar a poesía na súa obra, e despois tamén hai o medo, ás veces. En algunha ocasión ele escolleu algún pseudónimo para que non se soubese que ele estaba detrás deses textos que escribía, sobre todo na época da contenda bélica da Guerra Civil, e despois tamén no exilio, en algunha ocasión, para que non se vinculase a súa figura con iso que escribía. Para rematar, por favor, Héctor, dinos un verso favorito ou un verso que se nos veña á cabeza de Florencio e, se queres, xustifica a túa resposta. Sí, claro. Primeiro xustifico, e despois digo cal é o verso, ou o par de versos. Na obra de Florencio Delgado Gurriarán hai moitas variedades tipolóxicas, temáticas, de estructuras, de contidos, pero eu sempre atopo certo sentido do humor, certa retranca, certa maneira de incluir esa proposta humorística, ao mellor incluso tratando temas tráxicos ou temas dolorosos. É un dos seus versos, que ademais non está recollido en ningún poema, porque era casi unha brincadeira que tiña o exilio galego en México, era ese tan famoso de manda carallo onde viñemos parar a 2265 metros sobre o nivel do mar. É unha brincadeira tamén pola miña parte, porque tería versos moito máis interesantes e de moita máis calidade para destacar, pero ese gústame especialmente porque demostra tamén un pouquiño como era a personalidade dele, non ese humor, ás veces así un pouquiño sombrío, pero humor ao fin e ao cabo. Pois quedamos con iso. Moitas gracias, Héctor. Nada, moitas gracias a vos, un saúdo. Isto foi todo por hoxe. O mes que ven vestirémonos de festa e falaremos de bebedeira e de cantar a todo pulmón no medio da verbena. Anotade na xenda. Vémonos despois de cear para o segundo pase a orquesta o domingo 27 de marzo para falar de Florencio.